Pasa por aquí, George. George. Senta. Olha para aí que trangallada. Un informe do alto mando soviético sobre as últimas manobras navais no Mar Negro. É precisamente a información que tanto nos requiría o almirantado. De onde a quitaches? Non fun eu. Conseguiron a Percy e a súa camarilla. Mire, control. Cala a boca. O estilo é de pena. Ten pinta de ser falso do comezo ao final. Mesmo pode ser verdadeiro. Se é auténtico, temos ouro aquí. Pero tanta pertinencia levanta sospeitas. Smiley andache moi suspicaz, Percy. Quen vos pasou o informe? Como o conseguistes? Pasoume unha fonte secreta. E como raio fixo para Ten conseguirlo? acceso á escala máis alta da toma de decisións. Chamámoslle Operación Bruxería. Vese que Percy e os seus socios nos pasaron por riba, Smiley, para chegaren ao ministro. Percy ten licenza para manter a identidade deste amiguiño novo en segredo. O ministro dá má razón. Sábense cousas demais por aquí. Van moitos fracasos, escándalos e pouca profesionalidade. Percy aí falou ben, Control. Hai que loitar contra o comunismo, non entre nós. E namentres perdemos a reputación. E os aliados. Os cabritos dos yanquis. Ata aquí chegamos. Vai haber cambios. Temos que decidir se somos parte do pasado ou parte do futuro. Mala hora non te deixei quedar onde te atopei. Oi, Haxa paz, a min haxa non paz. me... Fora! Non imos Todo a o mundo! Se bruxería é auténtica. É que xa non hai nada auténtico.